A oficina de Abanca en Vilaxoán xa non ten nin cartéis que identifiquen. A entidade pechou a sucursal e tan só mantén na vila o caixeiro automático. Os veciños terán que trasladarse agora a Vila García para realizar as súas xestións. Pechou e xa a propia entidade xa desmantelou, é dicir, só quedou o caixeiro, xa sacaron hasta o cartel. É dicir, bueno, pois isto é a situación a que nos leva, pois, esta especie de tiburóns financieros que o que lle interesa, pois, son os resultados e non os servizos. Unha perda de servizos que levou a máis de 150 veciños a manifestarse o sábado na Praza de Galicia. Dende Esperta Vilaxoán fan unha valoración positiva do apoio recibido. Neste caso, moi positiva, porque, bueno, xuntouse unhas 150 persoas ali e, bueno, e puxemos polo menos este berro que levamos tempo facendo de exixir futuro para Vilaxoán. A obrigatoriedade de trasladarse a Vila García deixa prácticamente desamparados as persoas maiores ou con problemas de mobilidade. A opción que lle queda é que un veciño, ou un amigo, ou un familiar os desplaza a Vila García. Non lle queda outra opción, porque a xente maior, salvo que acuda a un neto, que ao mellor se manexa na banca online, non ten outra opción, porque non se saben manexar. Ademais da oficina de Abanca, o Centro Médico de Vilaxoán tamén permanece pechado dende o inicio da pandemia. Os veciños temen agora perder tamén a oficina de correos, o que suporía a perda total de servizos en Vilaxoán. E agora, pois, é unha especie, unha clausura, é dicir, xa está. É dicir, agora xa non hai consulta médica, non hai correos, que son un pouco a punta do iceberg dunha merma constante de servicios, de vida, de futuro para Vilaxoán. E, pois, ou cambiamos e seguimos protestando e exiximos a todas as administracións inversións e futuro e un plan de futuro para Vilaxoán e a súa contorno, o Sobradelo, o Faxilde, pois isto será isto da Vila García vaciada que tanto se fala agora. Dende Vilaxoán Experta piden ás administracións que pasen das palabras aos feitos e que os apoien con garantías. Os veciños continuarán mobilizándose para recuperar os seus servizos. A vindeira semana entregarán máis de 600 firmas contrarias ao peche de Abanca e continuarán reuníndose xunto coas asociacións de Faxilde e Sobradelo para demostrar que Vilaxoán aínda existe.